está claro que ten unha parte grande de componente máximamente técnica, non? E neste aspecto, en el ASA non podemos felicitar outra vez aos técnicos e técnicas do Concello de Narón, por favor. Si non temos algo optimistas, non é un aspecto en canto a mercados, porque nós somos optimistas, así que, ben. Pero nos orzamentos, tal como dixo o Ramón tamén, é un documento onde se deben reflexar as líneas e os proxectos políticos do goberno, non? E outra vez vemos que en Narón non se dá a evolucionar. Fanse boas as estrategias de hai 4 ou 5 anos onde sí se precisaba sanear as contas do Concello. A memoria de Arcadía dice que é un orzamento onde os vecinos e veciñas son a máxima prioridade, tamén o dixo o Gran Romano, e, bueno, claro, tamén os pilares para construir o Narón no futuro. E estos son cousas que non di nada, non? Poderían ser perfectamente descargadas de internet, que pongan neste respaldo, que non quede o Concello e que o resto de cidade. Porque a realidade é que non se pode explicar en estes orzamentos cal vai ser o futuro, non? Deste Narón, e porque o Narón dos vecinos e das vecinas se segue a tratar igual que cando había un Narón interpretado que se necesitaba sanear. E non se pode explicar e non se explica, só que se trata como un documento meramente técnico, donde se explica que vai haber para todo o estatuto, e non. E, bueno, e agora, pues, seguramente, como outros anos, podes decir que son os orzamentos vivos e que os investimentos importantes se farán con remanentes, non? Pero este é o problema. Os que tedes medo a comprometernos con os orzamentos e preferides ir facendo modificacións según surxen as cousas, non? Según se vai pedindo aquí, esta xente se non faz máis, ou según vai tendo ganas, en moitos casos modificamos grandísimos, pero corremos o risco tamén de non poder usarlos para todo, non? Si ven unha pandemia, pois abren as mãos para poder cumprir con as novas necesidades e, si, aí nos podemos facer de todo, non? Hasta piscinas. E se non, nos gastaremos en bombillas de LED. Nos debemos trocar bombillas, trocar por veces nos periódicos, porque cartas para a publicidade aí sempre vai ben nos orzamentos, non? Bueno, ainda así, pues, guardaremos para a Caixa pues, os 7, 8, 9 millóns de euros como en 2020. Bueno, ou non, porque agora toca gastar, non? Que xa vai aí as eleccións, porque ese debe ser o novo do futuro do que falamos, o que van para as eleccións. Pois esa estrategia é moi antigua, incluso máis antigua que Internet, non? Se algo aprendido dos meus compañeiros das cidades que agora son máis valoradas e reconhecidas, é que o que funciona, o que está a funcionar agora é ter un gran proxecto de traballar todos os días do ano, non? E por eso no Delegado de Narón, pois, fixemos o noso traballo. E a parte de propostas que va salindo, pois, hai 2 meses, nos mandamos unha batería de propostas para estes orzamentos e hasta aquí a nivel político do Concello do Goberno de Narón, non? Que hasta hoxe non superamos nada, nin para saber máis, nin para decirnos que sí, nin para decirnos que non, nin porque non. Bueno, pero ahora nos orzamentos, non a todas as nosas propostas, pero porque queda aquí. Bueno, ainda nos queda a esperanza, pois que como outras veces que digamos que non se fala, non? Desde logo a nós, nos queredes pedir un voto favorável nos orzamentos, pois ides ter que traballar máis todo o ano e comprometernos. Non vale a votarse bien na rizada, pero non temos a deixar un voto favorável. E, bueno, nada, gracias, porque nos parece que se debe comprometer máis o goberno, a quererse máis a facer uns orzamentos onde aparezcan todos os investimentos que se vai investir, pois porque non deixar estes orzamentos que é onde debería